Este vídeo é para comentarvos un algo informático que estou vendo con bastante frecuencia. É o tema de que cando descargades material da miña web, normalmente descargadelo como un ficheiro comprimido. Por exemplo, finanzas1.zip, o ficheiro da primeira clase. Se o abrides, vese como é algo que comprime un grupo de ficheiros diferentes. Sen embargo, cando traballades en Windows, tendedes a confundilo con unha carpeta e tendedes a traballar directamente dentro del. Iso ten o peligro de cando pechades pode non guardarvos o que acabades de facer e podedes perder parte do vosso traballo. Por eso, a forma máis recomendable para traballar, polo menos a partir destes ficheiros, é, en primeiro lugar, crear unha carpeta de traballo onde ides colocar todo o material e non este ficheiro zip, senón o que hai dentro del. Por exemplo, chamándolle finanzas1. Podedelo abrir e está vacío. Despois, así podedes descargar o ficheiro, abrídelo e extraeros o seu contido dentro dese directorio de traballo. Nese momento, si podedes abrir o RStudio. Podedes observar que vos indica que é un proxecto aberto en Finanzas1, pero ademais vedes que o escritorio de traballo é escritorio/finanzas1. Sen embargo, se o abriredes directamente desde o ficheiro comprimido, ibedes observar como o proxecto aparece finanzas1.zip. De acordo? Entonces, correría o peligro de que non se guardase todo o que acabades de facer.